Universidade de Santiago desde 1990. Impartido docencia nos graos de Economía e Empresa na Facultade de Económicas nas materias de Historia Económica Mundial e de España, Historia Económica de Empresa e Historia Económica de Galicia. Estes temas coñezos perfectamente. Ten participado tamén na docencia en diversos estudios de posgrao e ten dirixidas 12 teses de doutoramento ou máis. Este currículo está xa desfasado. Pero bueno, moitas, desde logo. Pero xa non vou dirixir máis. Bueno, pero por que non queres? Non, porque non quero, porque non cada. O seu traballo de investigación centrouse inicialmente na historia marítima e industrial, ampliándose logo a historia empresarial e o patrimonio industrial. Dentro dos seus libros pódese salientar el empeño industrial de Galicia, que son a historia de 250 anos de historia económica de Galicia. Desenvolveu diversas tarefas de divulgación e transferencia, polo cual é moi coñecido, e ademais ten participado en numerosos proxectos de investigación, congresos científicos. Aquí la que non chove e que se pode pasear por aquí, pois ten o masoquismo de vir aquí a explicarme. Bueno. Escoítase ben, por aí. Pois vale, eu vou intentar 40 minutos ou así facer unha panorámica contando algunhas cousas máis comuns, máis do que sale na prensa sempre, e algunhas outras pois máis que a mellor pois son un pouco menos mito e máis precisamente desfacer algún deles, non? Bueno, primeiro, por que Sargadelos? Estamos aquí, vemos aquí, hai moitas cousas, hai unhas cousas que na apariencia pois son unhas ruínas. Por certo que tiven que ir a aparcar ali abaixo e xa casi me dá unha depresión terrible, porque vexo que nos sitios onde estaban parte das instalacións e que ben excavadas seguro que xa topaban cousas, e me vexo aí uns merendeiros e unhas mesas e unhas para facer churrasco, o sea, pásase isto de un lugar de patrimonio industrial a un lugar de churrasco. Bueno, no medio creo que foi un lugar onde se exponían tamén unha cousa que parecían estatuas de Pascua, que vin un día eu aí desde a illa de Pascua, o sea, que, en fin, cada vez vexo cousas distintas, o cual, pois, tamén aprendo un pouco sobre, non direi sobre que exactamente, porque é mellor non decilo, pero, bueno, sobre algo aprendo, sobre como é o mundo. Bueno, por que Sargadelos? Sargadelos é un lugar emblemático, eu creo que por tres motivos. Bueno, como me dicen que podo falar por aí, que está sentado, non me gusta. Creo que por tres motivos. Un deles, porque Sargadelos é un lugar emblemático da historia da industria, non só en Galicia, sino tamén na Península Ibérica, en España e na Península Ibérica. Aquí, estos restos que se ven por aí son os restos do primeiro alto forno privado que hubo na Península Ibérica. Primeiro alto forno privado, altos fornos, non? Pero noutro, unha parte dentro de toda España, noutra parte dentro de toda a Península, incluído Portugal. Pero hai máis motivos nos que Sargadelos é representativo e emblemático da historia industrial. Un segundo é porque aquí se dá unha das loitas, un dos conflictos típicos da transición do feudalismo ao capitalismo, cando na Europa da época, que se está evoluindo dunha época señorial, feudal, a unha época xa propiamente capitalista, donde se liberalizan os factores de producción, en fin, todo eso. E en ese momento, en esa transición, en toda Europa, hai unha serie de conflictos, non? E un deles, un dos máis típicos, é o conflicto entre o común e o privado. É o conflicto cando algúns destes novos empresarios capitalistas intentan privatizar animais menores, non? Ou usaba, por exemplo, para encascar as redes, posto que aquí tamén había, era unha zona, bueno, a uns poucos moi cerquiña de aquí, non? Pero había unha pesca relativamente importante, e sobre todo
para unha xente a cuidar e de un día para outro pois non deixa que a xente pase dentro do bosque, non? Entón a xente pois non lle parece moi ben, non? Lóxicamente. E isto, por tanto, un conflito típico non desa transición de apropiamento dos comuns. Isto non era nada raro de aquí, o sea, en todas as partes de Europa, durante o século XVII e XVIII, se montou este tipo de fornos, que eran moi consumidores de... se simplifica en Galicia, en ningún sitio, tamén como aquí. E en terceiro lugar, é un caso, miro un pouco a chuleta, en terceiro lugar, é un caso paradigmático, logo se temos tempo falaremos un pouco máis diso. Bueno, esta primeira pregunta, ou estas primeiras elementos tratan de contestar a pregunta de por que Sargadelos ten importancia desde moitos puntos de vista. A segunda é por que Sargadelos, por que se instala aquí todo isto, por que non se instala en Vigo, en Lugo, en outro sitio, por que se instala aquí? Bueno, pois instálase aquí por, resumindo moito, por dous motivos. Un, porque nesa época, anos finais do século XVIII, decir, antes das guerras napoleónicas, antes de que empezara por aí Napoleón a invadir por un lado e por outro e tal, na época dos Borbóns, naqueles anos, a Armada Española, a monarquía española, está tratando de quere recuperar o esplendor perdido pola Marina, que fora varias veces destruída, de batallas, entón queren, sobre todo as de Reinante, que hoxe en día nos parecen desprezables, pero para a tecnoloxía e sobre todo a escala da época, que se producían en escalas moito máis inferiores ás actuais, pois bueno, valían, Despois, había moito bosque que era necesario para carbonear, para fabricar o carbón vegetal. Non sei se vostedes viron unha película que se chamaba Tasio, que fora bastante coñecida nos anos 90. Ali é unha película moi bonita porque se veía moi ben como carboneaban. Os protagonistas da película eran carboeiros, igual que os de aquí, eran exactamente iguales que os de aquí, aqueles eran en Navarra, si mal non recordo, pero exactamente igual facían aquí, e se necesitaba auga para mover a maquinaria. Entón, esta zona tiña todas estas ventaxes, esta zona e a zona occidental de Asturias. Daquela, xa desde mediados do século XVIII, xa había algunhas ferrerías, pero empeza a haber máis, e hai un pulo moi importante de toda esta zona, con instalacións pequenas, ferrerías, que producen moi pouco, son unhas instalacións moi tradicionais, pero tamén se vai formando a xente, vai empezando a haber xente que sabe, ferreiros, xente, os distintos oficios ligados á fabricación do ferro. Entón, polo tanto, cando a medida que vai crecendo Ferrol, que se convirte Ferrol nos anos 1780, é a principal cidade de Galicia, por diante, bueno, Vigo nada que era unha aldea, pero bueno, por diante de Santiago, que era históricamente a capital de Galicia, a gran cidade, Entón, en aquel momento, Ferrol é moi importante, xenera toda esa demanda para o arsenal, e aquí hai unha serie de xente que, de unha maneira tradicional, as ferrerías intenta fornecer de clavos, chaman clavazón, e de ferraxes e cousas destas, o arsenal de Ferrol para facer barcos. Mesmo intentar moldear, a ver se se pode moldear cañóns, iso é máis complicado, pero bueno. E entón, algúns destes empresarios danse de conta que en outras partes de Europa, xunto a isto que tamén hai, xa hai altos fornos, os máis deles usando carbón vegetal. Por lo tanto, poden facerse aquí estes fornos. Por lo tanto, é esa conxuntura, ese contexto, e logo dentro dese contexto, pois aquí hai varios proxectos en esta comarca de facer estes altos fornos. A diferencia entre unha ferrería e un alto forno, o alto forno isto que ainda, bueno, ahora non se ve nada, pero naqueles eran os fornos de calcinación os que quedan, pero era unha instalación de 8 ou 10 metros, non era unha cousa demasiado grande, na que por arriba se lle botaba o carbón, o ferro, sobre un leito preparado e tal, e despois salía líquido, e o líquido era un líquido que se moldeaba, se lle daba forma destas potas, por exemplo, cas 4 patas que hai tan típicas de por aquí, ou se lle podía dar forma de munición para o exército, ou de outras cousas.
Entón, hai 3 proxectos, non hai un, hai varios, non? O que pasa que, por tanto, tampouco Ibáñez en eso é tan singular, pero o que sai adiante vai ser o deste señor, Antonio Raimundo Ibáñez, non? Este Antonio Raimundo Ibáñez era un... O sea, non era como as veces un visionario, sempre cando se fala dos empresarios e tal, de éxito, era un visionario, estas narices de escoitar isto dos visionarios, eran visionarios, penso que ningún deles tivera visións, pero bueno, pero este en concreto era un fidalgo da zona de Oscos, da comarca de Oscos. Como fidalgo tiña unha certa formación, era algo estudiado, era un tipo listo e que se instala en Ribadeo como comerciante. Entón se empeza distribuindo, eu creo que hai unha historia aí sobre o aceite, que se fai un gran negocio con un aceite que trae de Andalucía. Eso eu creo que é un mito que non, que ninguén dá probas diso, e é un pouco raro que de repente que aceite de oliva, que aquí que non era usado en aquel momento, de repente veía un home vendendo aí, se faga rico, vende, bueno, era chorrada. Sobre todo porque hai outras posibilidades de que fixera o diñeiro de outra maneira, non? Que era, e que foi, que eso se hai probas, non? Que negociando con liño. Isto era unha zona onde a xente facía tecidos, non? De lenzo, de liño, e como non chegaba o liño que se producía aquí, pois traíase de Holanda, e en realidad viña de Rusia, pero polo camiño de Ámsterdam, non? E chegaba tanto a Ribadeo, como a Viveiro, como a Carril. Entón, aquí aparecen unha serie de uns grandes importadores que son de Santiago, pero que teñen uns asientes e que negocian con uns comerciantes así máis polo miúdo, que son de aquí, desta zona. Esta xente traen o liño, o distribuyen polas aldeas, a xente, ao final, tece con eso e tal, e venden, non? Entón, este home métese en este negocio, logo vai se metendo en outros, e vai un pouco crecendo, porque era un negocio, era un bon negocio, non? Entón, chega un momento, ademais, ten trato cos grandes distribuidores de liño de Santiago, e entonces asociase a un deles, porque el tampouco ten demasiados recursos, pero asociase a un deles que pon o diñeiro, a un de Santiago, e entonces é cando deciden montar estes altos fornos de sargaderos para producir unha das cousas que eles importaban. Eles importaban liño, pero tamén importaban os potes de Burdeos, eses potes que andan por aí, non? Cas 4 patas. Que era algo que se consumía moito e que viña de Francia, de Inglaterra, de diversos sitios, porque aquí non se fabricaba. Entón, se dice, pois, isto que estamos familiarizados ca venta desto, pois, ímolo fabricarnos. E iso é o que pretende Sargadelos. Por lo tanto, Sargadelos é fillo de unhas iniciativas empresariais, que hai varias e tal, pero unha só sai adiante, e é fillo da demanda dunha marina que quere, a finais do século XVIII, volver aos esplendores pretéritos. Bueno, con todo isto, en 1794 montan estas instalacións e no ano 1794 empezan a producir, xa está todo listo para producir. Van facer os potes estes, chamaban as ollas de Burdeos, pero resulta que en aquel momento o exército español, que fabricaba as súas municións, que eran os altos fornos que había en España, que eran públicos, como decía antes, que estaban perto da fronteira francesa, estaban en Navarra, Elgui, Orbaiceta, eran os dous principais, son destruídos polos franceses, e o exército español se queda sin fábricas de munición. Entón, Antonio Raimundo Ibáñez, que ten bastante olfato, pois, bueno, nos, en vez de fabricar potes de Burdeos, nos resulta moito mellor ser monopolistas na fabricación de munición para o exército, e que os temos agarrados por aquí, non somos os únicos que podemos producir isto. E entón, rapidamente chega un acordo, pasan dos potes de Burdeos, e dice, vamos a fabricar balas, que isto é o que dá chollo, non? Porque isto, ademais, permitíalles moitas vendaxes. Unha delas, que o exército estaba disposto a adiantar o diñeiro para os gastos que foran necesarios, xa facendo contratos previos, facendo contratos tanto tal, nos entregamos o diñeiro e dentro de 3 meses, pois tal. E con estes contratos previos
xa se financiaba moi por riba dos recursos propios que tiña a empresa, non? E despois outra cousa máis podía facer, que era conseguir que eses bosques, claro, como era unha necesidade nacional, pois que por se a xente se levantaba ou non lle parecía ben isto de que lle expropiaran os bosques, pois poñíamos soldados, porque era unha cousa de interés público e tal e cual. E ademais, eso nun principio, porque ademais tamén, claro, é preciso carrexar desde os bosques, carrexar os elementos para carbonear, traelos hasta aquí, e como non hai xente e tal, podemos forzar a xente a varios días ao ano, pouca cousa, pero 40 días. Entón, que estes 40 días, en vez de traballar por eles, traballen para nós, pagándolles unha pequena cantidade, pero de forma obligatoria, e se non, o cepo, os cepos das películas e dos cómics, sabedes o que son, as mans e a cabeza, e tal, bueno. Claro, a xente, isto non lle parece moi ben, pero non lle queda outra. E con isto empezan a producir, empezan a funcionar producindo munición. Non sei se non me estou enrollando moito. Se os aburrides avisade que salto a fase seguinte. Salto a fase seguinte. Bueno, de momento eu observo a ver a xente que queda dormida, como de momento non vi ninguén, teño experiencia de clase que ves, non quedo xente que queda dormida. Xa tamén outro truco é poñerse de pé, porque así de pé parece, non? Que menos. Pues sigo un pouco con isto, non? Sigo isto para non perderme, pois non me poño a falar de outras cousas. Bueno, o principio, así vai o proxecto facéndose máis grande, o proxecto vai moi ben, non? O sea, gana moito diñeiro, e eso que permite unha cousa, que é desfacerse dos socios de Santiago de Compostela, dos comerciantes. O sea, en principio o diñeiro pusérannos de Santiago, pero agora el xa consigue devolverlles todo o diñeiro que puseron na empresa e quedar el con todo. E ademais non só iso, senón lanzarse, este home era un ludópata industrial, entón lanzarse a facer outras cousas. Entón, cando decide fabricar louza tamén. Por uns motivos parecidos aos outros, é dicir, a louza apenas había demanda, importábase, pero a louza branca, pero prácticamente non se producía en España. E por aquí tamén había materias primas, non? Daquela, pues, vamos a fabricar louza. A louza naquel momento, en Europa, o sea, era este tipo de louza branca. Porcelana, había moi poucos sitios, porque era unha especie de secreto ao que se dedicaban os espías da época. China consigue ser a única que fabricaba porcelana prácticamente até o século XVIII, non? Isto aquí ti controlas máis que a mí. Bueno, estaba por ali camino tamén. Entón, era obxeto de espionaxe industrial en aquela época este asunto. E, de feito, a Sargaderos costalle moito, nun principio, xa non porcelana, senón a propia louza branca. O sea, mandan, por exemplo, a empregados e a un dos fillos de Ibáñez a Sebres, a París, a espiar, a mirar ali e tal, pero non consiguen espiar moito, e despois traen a un italiano, tal, ao final queda un portugués que este Correa de Sá, e empezan, e en 1809, na época cando precisamente veñemos franceses, xa están a piques de fabricar, pero apenas non, unhas mostras sí, pero pouco máis, o sea, prácticamente non fabrican. E ven a invasión, do francés, a guerra da coloniada, a guerra do francés, moito mellor que a guerra da independencia. E no medio do rebumbio, a xente que xa se revolvera algúns anos antes, en 1798, contra as fábricas, porque por esta cuestión que decíamos antes, que xa houbera un motín do que conseguira escapar Antonio Raimundo Ibáñez. En 1809 el tiña a súa casa en Ribadeo, esa casa que actualmente é o Concello, que todos coñecedes, e, bueno, no medio do rebumbio, ele estaba protegido polos soldados xa nos anos anteriores e tal, nun lío que hai os franceses que se retiran, os outros que andan preocupados, o sea, os guardias que antes o protexían a ele estaban preocupados polos franceses, en fin, un accidente. E adiós Antonio Raimundo Ibáñez, Fuenteovejuna.
E así un pouco entramos no que é na segunda etapa da historia de Sargadelos. Os fillos quedan ca fábrica, pero en unha situación bastante na que gastara os recursos o pai en devolver o diñeiro que puseran os comerciantes de Santiago e máis lanzarse o negocio da louza, no que perdera moito diñeiro, e máis en dous proxectos máis que tiña, que era unha fábrica de vidro e unha fábrica textil. O sea, Sargadelos, se chega a ser todo o que quería facer Ibáñez, sería nada de Cataluña, nin tal, o sea, teríamos sido nin Sabadell, nin Terrassa, tería sido Sargadelos. O que pasa é que xa non lle deu tempo a estes dous, e en todo caso se quedara con moi poucos recursos. Entón, os fillos o que heredan son as fábricas e moitas débedas, sobre todo casi máis débedas que fábricas. Entón, teñen que buscarse a vida. Entón, como ocorre en estes casos, aparece a banca sempre, ¿no? E os de Santiago, os comerciantes eran comerciantes e banqueiros, e entonces dedícanse eran comerciantes e banqueiros, e a familia de la Riva, e eran os que levaban a mordomía, a mayordomía da Catedral de Santiago, que eso sí que era un negocio, ¿no? O sea, a Catedral de Santiago cobraba moitas rentas, cobraba en toda España, cobraba o voto de Santiago, en agradecemento por a intervención do apóstolo Santiago en varias batallas, cobraban os décimos, cobraban as rentas dos foros, bueno, cobraban moitísimo diñeiro. E sempre tiñan un mayordomo que administraba, que era unha persona de confianza do arcebispo. E a persona de confianza era este banqueiro. E logo veremos un pouco o que pasa. E este banqueiro comprométese cos fillos de Antonio Raimundo Ibáñez e ca viuda, comprométese a facer ese adianto que antes facía o exército, ese adianto de diñeiro e esa compra garantizada, a cambio de que cambien de tercio, en vez de producir munición, volvan aquelo dos potes de Burdeos. Entón, Sargadelos se reconvierte a producción civil en unha primeira etapa na que era basicamente militar, e agora se convierte en civil. A todo isto, un inciso, estou falando sobre todo nesta época do ferro e non da louza, porque a louza realmente antes da guerra do francés non funciona. Será agora, cando empezan con este negocio para o ferro, os banqueiros estes de Santiago, e tamén van a intentar darlle pulo a louza, e cando ven Correa de Sá, este maestro portugués, e empezan a distribuir louza con moitas dificultades, non? Empezan a distribuir sobre todo en Madrid e en Sevilla, había que mandalo a Coruña, logo tamén o mandan desde aquí, e basicamente iba en barco. Por exemplo, para ir en Madrid, pues bueno, como todos sabedes, o camiño máis corto para chegar a Madrid é ir en barco, ¿no? A Madrid desde aquí se vai en barco, ¿no? Supoño que todos seguides en barco, ¿no? Ir en barco a Alicante, e despois en Alicante había unha carretera, claro, porque a louza, si fai moito tracatrá o carro, adiós louza, ¿no? Entón era moi normal ir a Madrid vía Alicante, ¿no? Porque sí que había unha estrada de carro boa de Alicante. Bueno, despois xa empezarán a cambiar, marchan, a ventaxa do mercado de Sevilla era que iba en barco e subía por o Guadalquivir, ¿no? Entón, pero bueno, e finalmente vai moito máis a Sevilla que a Madrid. Pero bueno, con ese tipo de problemas empezan a fabricar. Problema, que eles teñen relativamente poucos recursos, unha dependencia moi grande dos banqueiros de Santiago, intentan independizar o negocio da louza nos anos 1830, buscan un socio sevillano. Sevilla era unha cidade moi de señoritos, que consumía moita louza de calidade, entón era un bo mercado, ¿no? E además desde ali se exportaba a América. E por iso era o interés de Sevilla. Buscan un socio en Sevilla, e entonces intentan durante 4 ou 5 anos que o socio sevillano salen adiante, pero tampouco van as cosas moi ben. Importante, ano 1840. Aquelo iba fatal, vamos, non iba nin ben, así, a parte do ferro, nin ben a da louza, nin ben nada. Daquela, os comerciantes de Santiago, os banqueiros de Santiago, dicen, mira, isto vos que non sabedes xestionar, imos ocuparnos nos. Imos coller en arrendamento, alugamos, ¿no? Toda esta estructura de aquí, e imos ocuparnos. Vosotros cobrade as rentas e dedicadevos a vivir.
A familia, efectivamente, se dedica a vivir e a compañía, o fillo do antigo banqueiro, Luis de la Riva, e con unha serie de socios, Luis de la Riva e compañía, fanse cargo de toda a estructura de Sargadelos, tanto da louza como da parte siderúrxica. Eles sí teñen recursos, teñen moitos recursos, modernizan relativamente, pero modernizan, construyen un segundo altoforno, modernizan as instalacións, as colocan un pouco a nivel, sobre todo o seu modelo e o modelo dos altos fornos de Escocia, que eran a carbón vegetal tamén, os máis deles en aquel momento, ya que logo, como veremos en outros sitios, xa hai outra tecnoloxía, e contratan técnicos escoceses para a louza, esta é a época de Edwin Forrester, é a época máis coñecida da louza de Sargadelos, cando xa non é só louza branca, sino que tamén é louza decorada, e cando xa se convirte en un produto de calidade, un produto caro fora de aquí, e un produto que o que marca realmente ese emblema sargadeliano, con dibuxos mesmo para tratar de vender fora, de La Habana, de Santiago, en fin, de diversos lugares. É unha louza xa ilustrada e unha louza de moita máis calidade que a inicial. E isto é un período que dura como 20 anos, entre 1840 e 1860. Pasa que neses anos pasan moitas cousas. Básicamente, pasan dúas. É a Revolución Liberal, é a época da desamortización, a época en que se venden as propiedades, unha gran parte das propiedades da Igrexa, por lo tanto, a Igrexa empeza a percibir menos rentas, por aí abólese o voto de Santiago, xa non teñen que pagar en Granada, en Ciudad Real, en Toledo, por aquilo de que o apóstol fixera aquel favor na batalla de Clavijo e varias máis. E xa non hai, despois as rentas. Entón a Igrexa empeza a ter menos rentas e a ter menos recursos. Eso por unha parte. E por outra parte, en que afecta eso a Sargadelos? Pois afecta moito, como veremos. A Catedral de Santiago ten menos ingresos, empeza a ter algúns problemas. E por outra parte, a tecnoloxía siderúrxica, e menos a da louza, pero sobre todo a da siderúrxia, que era unha das dúas partes de Sargadelos, pero que era moi importante, porque normalmente sempre cando se vendía fora, os barcos que salían de aquí, salían cas dúas cousas, con ferro e con louza. Entón, se quitas un dos dous elementos do flete, subes moito os custos de transporte. E o asunto é que neses anos cambia moito a tecnoloxía siderúrxica. Empezan a aparecer outros fornos que son igualmente altos, non é que sexan máis grandes, pero que o que utilizan é hulla, ou antracita, pero normalmente hulla, carbón mineral, que ten moita máis capacidade calorífica e que, polo tanto, non exixe este consumo de bosque que era tan problemático e que, ademais, si quería medrar, porque agora hai moita máis demanda de ferro, están construindo o ferrocarril, entón, os raíles reclaman cantidades terribles de ferro, estánse construindo as primeiras canalizacións, por exemplo, as canalizacións de auga de Madrid, o canal de Isabel II. Quen pensades onde se fixeron as canalizacións de ferro do canal de Isabel II? En Sargadelos, por exemplo, pero a demanda está subindo moitísimo, está tamén, por algunhas partes ainda non aquí, pero está empezando tamén o gas. Hai unha demanda que se multiplica exponencialmente de ferro. Entón, aquelas instalacións de antes xa non teñen o valor que tiñan, e ca hulla, que ten máis capacidade calorífica e que non exixe bosque, pois as cosas funcionan mellor. Entón, en Asturias aparecen as primeiras, aparece algunas no País Vasco e compiten moi favorablemente con Sargadelos. Esa competencia tampouco é absoluta, porque compiten en calidades baixas ou medias, para elementos de calidade, por exemplo, certos implementos agrícolas, fouces que están destinadas a cortar, ou sobre todo para estas cuestións agrícolas, pero tamén para outras, ou para tixeiras ou algo así, vale moito máis o ferro dun forno de carbón vegetal que o de carbón de hulla.
pero bueno, pero xa son para cousas pequenas, non? Entón, claro, isto non aguanta moito a competencia, a non ser que reorientases moito aos fornos, non? Entón, por un lado, hai esa... Claro, a xente perde interese en isto, porque isto xa pense que o futuro pode ser problemático, non? E despois está o problema da catedral. No 1860 acaba o arrendo, o sea, o arrendo que se fixera a principios dos 40 acaba no 1860. Os herdeiros de Antonio Raimundo Ibáñez confían en que o arrendo se prorrogue outros 20 anos ou 10 anos e seguir cobrando, non? As rentas, pero non. Luis de la Riva e compañía non teñen interés en continuar co arrendo. Por unha parte, porque ven que as perspectivas, que se non se fan investimentos grandes para cambiar a orientación, para irse a aceiros de calidade, pois que non ten sentido, e iso necesita, hai que meter o diñeiro aí, e eles, polo asunto da catedral, por iso se concatena unha cousa ca outra, non están en esa situación. Por que? Pois porque a catedral, que viña desde a época do pai de Luis de la Riva, confiando nos banqueiros, porque eran xente da súa órbita e porque as cosas iban ben e tal, de feito non lles tomaban as contas, pero nos anos 50, cando xa teñen problemas, cando as finanzas da catedral non son as que eran, empezan a levar moi ben, a decir, oiga, a ver onde está o diñeiro, onde está tal. Entón, chega un momento en que, cando interveñen as contas, cando os coengos da catedral interveñen as contas de Luis de la Riva e compañía, atopan, bueno, e piden diñeiro para as súas necesidades moito máis do que pedían antes, o diñeiro non está ali. O diñeiro está en Sargadelos, e está metido en outro alto forno que construíron en Carril, cerca de Vila García, que era o porto importante, non era Vila García, está metido en ese alto forno que construíron ali. É dicir, a compañía vai a quiebra, e claro que non pode arrendar outra vez Sargadelos. Todo ese problema é que Sargadelos ten unhas fantásticas instalacións que ninguén quere. En 1860, a partir de aí, hai 15 anos, onde a familia Ibáñez trata de arrendar Sargadelos, eles non teñen recursos, ou teñen poucos, consiguen algúns socios, pero pouca cousa, e ninguén quere Sargadelos. Hai un momento en que a catedral faise cargo dos fornos de Carril, e que tamén, durante un breve período, a catedral é a propietaria de Sargadelos, logo xa se desfán de todo rapidamente, que o arzobispo non ten interés en explotar estas cousas, e a familia que ten que asumir a xestión da empresa, pero non teñen circulante, non teñen diñeiro para investir, entón van facendo pequenas cousas para que isto non morra, até que finalmente no ano 1875 deciden pechar o negocio. E isto queda abandonado pois até que Isaac Díaz Pardo e os seus socios no ano 1964, non? Constituyen unha empresa, bueno, xa antes estaban Cerámicas do Castro, pero Cerámicas de Sargadelos constituíse no 64, e logo xa no 69 e 70, pois empezan a traballar. 5 o 10 minutos. Si non podo, 5, por favor, si onde foi? Todo o tempo que necesitas. Bueno, entonces, a pregunta era, isto que pasou foi unha desgracia, non cabía outra, porque claro, cambiaron as tecnoloxías por aí, a catedral xa non ten tantos ingresos como antes, en fin. Non, o sea, é difícil que Sargadelos se convertira, a altura de 1860, nunha cousa equivalente ao Ruhr alemán, nunha comarca, ese triángulo entre Essen, Dortmund e Düsseldorf, que foi a gran siderurxia alemana histórica, ou que se convertira en Sheffield ou algo así, pero non tiña por que ter desaparecido como desapareceu durante casi 100 anos, porque algunhas instalacións parecidas a Sargadelos, casi iguales como no ferro, o problema é que a louza iba un pouco detrás do ferro en gran parte, non? E hai unha cosa que me esquecía,
cambia a tecnoloxía, entre o ano 40 e o ano 60, cambia a tecnoloxía siderúrxica, pero hai outro elemento que afecta a louza, que é a aparición de fábricas industriais de louza en España. Especialmente a que daña máis, a que manca máis a Sargadelos, é a Cartuja. A Cartuja que, por certo, o propio Pigman, o fundador de la Cartuja, estivera en Sargadelos, en parte aprendendo. A louza de Sargadelos, na época en que foi fábrica de louza, na que estaba este Forrest, este escocés, é un pouco un lugar emblemático en Europa. Ven por aquí, non ven só no Pigman, o que funda la Cartuja, sino que está Richard, a moitos vos sonará unha fábrica internacional que se chama Richard Ginori, italiana. Bueno, pois este Richard que está aquí e que intentan que se asocie os fillos de Luis de la Riva, máis os fillos de Ibáñez, intentan que se faga cargo desto, que se asocie aquí. Finalmente se vai para Italia e monta ali unha das grandes fábricas de cerámica e porcelana italianas da segunda mitad do século XIX e de casi todo o século XX. Nos manuales de cerámica da época, nos manuales franceses, aparecen as análises dos distintos elementos da louza de Sargadelos. O sea que é unha louza coñecida, unha louza famosa pola súa calidade en Europa, pero que empeza a sufrir unha competencia grande e que, a partir de un certo momento, a partir dos anos 50, ten ese problema de estar un pouco fora dos circuitos e con dificultades. Claro, un produto que non podía soportar o transporte en carro, que era complicado de levar aos lugares de destino. Entón, Sevilla estaba moito mellor situado, e empezan en Asturias, teñen unha ventaxa que tamén o carbón de hulla, porque se tamén consumía, claro, necesitaba enerxía. Ese carbón de hulla do que salen os primeiros altos fornos asturianos tamén vai facer que en Asturias aparezan importantes fábricas de cerámica. Entonces, esa ventaxa competitiva que tiñan tanto o ferro como a louza pérdese nese período. Por eso, en 1860, ninguén quere Sargadelos. Podemos decir aquilo de Sargadelos non ten quen lle escriba, como bello coronel. Bueno, a pregunta é, podía ter seguido de unha maneira máis modesta? Eu creo que a pregunta é que sí, a resposta é sí. Por exemplo, un caso semellante no lado do ferro, que é Araya, no País Vasco, en Áraba, ou algunhas outras, ou algún alto forno que había en Guipúzcoa, o que fixeron foi especializarse, como non poden aguantar a competencia para certos tipos de ferro das ferrerías, dos altos fornos de hulla, o que van facer é especializarse en aquelo no que tiñan ventaxa competitiva, é dicir, en fabricación de maquinaria, fabricación de elementos especializados que exixen aceiro de calidade. Por exemplo, a moitos vos sonará unha marca que é Ajuria, que fabricaban elementos, trebellos agrícolas, basicamente. Bueno, pois Ajuria é resultado, o sea, foi o resultado precisamente dun alto forno destes que se reconvirte, en Vitoria, en Áraba. E hai outros casos en Austria, sobre todo. Entón, hubo altos fornos tradicionais de carbón vegetal que se reconvertiron a cousas como maquinaria agrícola, maquinaria de precisión e mesmo máquinas. Aquí hai un intento de fabricar máquinas de vapor e chegas a fabricar algunha. O que pasa é que en España é moi difícil nos anos 1840 ou 60 facer construccións mecánicas, porque o arancel favorecía, os impostos de importación favorecían a entrada de máquinas, entón era moi complicado competir. Pero bueno, podía ser outra cousa. E probablemente na louza, pois que era unha louza recoñecida, unha louza de calidade tamén. O que pasa é que era necesario diñeiro. E Galicia atravesa en aquel momento unha situación difícil donde a bella xeración de banqueiros que creceron co comercio colonial, co comercio do liño, con este tipo de comercios tradicionais, está absolutamente en crise. E aínda non chegou a nova xeración de banqueiros, a nova banca,
que é a que se relaciona, que ten a orixe da súa fortuna nas remesas da emigración, na negociación das remesas da emigración. Entón, até en ese momento hai mala sorte. Si isto chega a pasar 20 anos máis, si chega a aguantar Luis de la Riva e compañía 15, 20 anos máis, si cadra o destino de Sargadelos tería sido distinto. Eu creo que xa vou acabar. Bueno, sí, xa. Falta unha parte, pero un minuto, nada máis. Bueno, entón, de todo eso que queda, con todos eses significados, con toda esa importancia, con toda esa historia, churrasco. Por favor. Eso sería unha cosa máis ben de xente de historia da arte ou... Carlos. Mira, ti, Carmona, fuches corredactor do Plan Especial de Protección de Sargadelos con Albalá. Sí. Que fixo xa en moitos anos. Por eso decía, Sabes o destino final dese proxecto, se foi aprobado definitivamente ou ainda está en gabete? Foi aprobado provisionalmente. Bueno, isto do que fala el é que, no ano xa 72, se mal non recordo, Sargadelos foi declarado conxunto histórico-artístico, que era a categoría que existía en aquel momento, que se estaba existindo agora, e empezou a prestarse unha certa atención, como algo importante que era, non? Despois no 75 tamén non sei se crea o Real no 78, vale, gracias Elisa, no 78 se crea o Real Patronato e despois hubo unha época en que creo que Isaac Díaz Pardo fixo un gran labor de popularización de Sargadelos, de traer aquí xente, fixo moito apostolado realmente, e con todas aquelas cosas que organizaba no verán e tal, e, chegou a estar presidido o patronato polo rei, estivo presidido, sí. Perdón, o machismo me traiciona. Pola reina, si, era presidenta de honra, si. Bueno, desto sabe máis Elisa Camín, o sea, que fale o Camilo. Entón, isto foi selle dando bastante interés e, finalmente, no ano 2002, corresídeme se me equivoco, no ano 2002 créase unha comisión, si foi no 2002, non? Que vos estive en eso. Créase unha comisión para que redacte o plan especial de Sargadelos. Entón, esa comisión estivo aquí, estaba un pouco dirixida por Fernández Albalat, un arquitecto de moito prestixio, que ademais era autor destes edificios do novo Sargadelos. Había un enxeñeiro de montes, había bastante xente, era unha comisión como bastante representativa e tal, e elaborou como dúas carpetas moi grandes, con todo o plan especial, e había unhas propostas moi interesantes, a modo de ver, vaya. O sea, que consistía, aparte de recuperar, de reutilizar toda a zona do conxunto histórico, de actividades, de actuacións sobre o monte, incluíase, por exemplo, recordo de sustituir os eucaliptos por especies autóctonas, de tratar de facer unha parte que fora como un bosque donde, como cando se carboneaba, había unha serie de cousas para promover isto na línea do que se estaba facendo en moitos países de Europa en aquel momento cas antiguas instalacións siderúrxicas. Por exemplo, eu recordo por aquela época de estar en Suecia, en a comarca de Norberg, donde había altos fornos deste estilo e estaban convertidos en un sitio fantástico, hasta reconstruídos, con moitísimo turismo, cas cabañas dos carboeiros utilizadas para a xente que se aloxaba ali, en fin, cosas destas.
Que pasa? Eu, cando Elisa me mira raro, non algo pasa. Que estás xogando con micro e faz ruidos. E fago ruido. Sí, entón como apagas. Pero, non sei que é mellor apagar. Pois apaga. Bueno, pois falo máis alto e xa está. E finalmente foi aprobado aquel plan provisionalmente pola Xunta, pendente de que houbera observacións e non se volveu saber nada, non se sabe se hubo observacións, se non as hubo, e non volví saber nada de aquelo, desde logo non nos volveron a convocar nunca ni nada. Entón, pois eso descansa en algún despacho, son todos volúmenes moi bonitos, ademais con uns as ilustracións, está aí por na portada tamén de Isaac Díaz Pardo, tal, e eu creo que estaba moi ben feito, creo que nunca se fixo un plan tan, por lo menos con a participación de tanta xente e tan, tal, pero eso debe dormir en algún caixón ou igual se a estas alturas está reciclado. Entonces, cosas que reciclar, Simplemente tamén non lo reciclo. Sí, mandabas, eu non sei se pecamos de incautos en aquel momento, porque eu estaba de conselleiro, e o plan viña en castelano. Entón decidimos que, bueno, que debía estar en galego, entonces aprobouse como en primeira instancia no Concello, e despois pues, pasaron cousas e, pues eso, que acabou de dar. Igual se hubiéramos aprobado en castelano, aunque fora en castelano, o tiñamos, pero bueno, non creo que fora ese. no, foi en castelano. Bueno, eu creo que, desde logo en Galicia, desde o punto de vista do patrimonio industrial, que eso non viña a falar, que se vai alguna outra vez, Sagraderos e co Arsenal de Ferrol, eu creo que son as dúas xollas desde esta perspectiva do patrimonio industrial, por diante de calquera outra. Por lo tanto, que este aí, que cada vez que ves, pues isto este máis eso, non sei como calificalo, pois é un pouco unha tristeza. Aquí teñen estado, por exemplo, cando se fixo en algún congreso internacional de patrimonio industrial que se fixo en Galicia, sempre a xente viñavelo e tal, e alemáns, e ingleses e americanos, pues dicían, abrían a boca e tal, unha admiración, pero... Despois eu creo que hubo unha actuación como moi confusa moitas veces desde o punto de vista do Concello, contratando arqueólogos que logo non se sabía que pasaba, que as cousas, bueno, todo foi moi confuso, a verdade, e un pouco de tristeza. Pero creo que merece a pena que a xente de aquí nos movera, máis. Sí, hai que moverse máis. ¿Tiene alguna alternativa a la desmitificación de los principios con el aceite? ¿O se borra y hay alguna continuidad? Oye, yo fixo algún negocio co aceite, pero non sei, que algún negocio. Pero en todo caso, a orixe da fortuna e os negocios que o levaron a pasarse así de Rusia e a louza non foi o aceite. Eso foi máis ben o comercio de importación e exportación, e dentro dos produtos que se importaban era o liño, era o fundamental. Bueno, empezó en Guimarán y sí. Es cierto eso, que acabó, hubo una desavenencia ahí por culpa de... ¿Qué pasó? Lo que pasó entre eles, no, que él se quería ir, era un hombre, o sea, él non era de aquí, non era de aquí, nin de Ribadeo, entonces utiliza o típico, por exemplo, na historia de Casariego, el Marqués de Sacaderos y los comienzos del industrialismo en España, pues un pouco argumenta bueno, que era un gran, un mancebo, se chamaba que era un mancebo, ¿no? Un empregado da casa de Guimarães. Entonces aí un pouco foguéase, aprende e tal, e despois se separa, como facían todos os mancebos un pouco espabilados. E se hacen os... Mentras Stalin ten negocios, leva os negocios da casa, tamén el fai os seus propios negocios, e vai insinuándose. Quisiera pedir la palabra. Una pregunta, igual que la louza hai constancia de portugueses e escoceses, no do ferro non ven ningún telo. No do, perdón. No do ferro... Sí, claro que ven, sí. Sí, por exemplo, o primeiro director da fundición é
que se chamaba Santo Sandía, que era vasco, o sea, trae de Navarra, trae do País Vasco, basicamente, que era un sitio onde a xente tiña moita experiencia carboneando, onde este home viña, en realidade, das fundicións, había unhas fundicións reais en Liérganes e Iracabada, na provincia de Santander, en Cantabria. Entón, eles traen tanto a xente carboneiro, sobre todo do País Vasco, e despois os técnicos de fundición máis ben de Liérganes e Iracabada, que estaba medio pechada, entón, xente que queda libre, pois traena para aquí. E despois traerán tamén escoceses, na época de Luis de la Riva, nos anos 1840, traen xente, sobre todo escoceses, e veñen varios. Son maioritariamente o personal intermedio vasco, logo a xente xa vai aprendendo aquí tamén, e hai, bueno, en Louza portugueses, logo hai xente en francés, hai xente un pouco de todo, escoceses, ingleses, e no outro lado tamén, no lado do Ferro. E logo xente que ven ocasionalmente, como este Richard, que é un tipo moi importante na cerámica internacional do século XIX, o Pickman, que tamén é un tipo moi importante. E a participación de alemáns, de técnicos alemáns na siderurxia? Bueno, hai un que é alemán, pero que este Richter, ¿no? Pero, non sei, algún outro, pero bueno, que estaba máis ou menos xa levaba anos en outras partes da península. Os alemáns estaban máis implicados na extracción dos recursos, non? Na minería. En aquel momento, aquí, Sí, no Caolín. pero eso foi Nas despois, nas minas de Caolín. pero eso foi bastante posterior, ¿no? Iso foi xa, foi a partir do 50. Claro, eso é moi posterior, cando son os técnicos de Rosenthal, ¿no? Que veñen aquí e tal, pero eso é moi posterior. Que os hai, se recorrises. Iso recorrises. Por eso a partir de 1950, que os hai. Ben, sobre o final da participación da familia Ibáñez nas fábricas de Sargadelos, por favor, Cris. Aí, usa o micro. É que Non se oye. estaría moi ben para que se puidera gravar, porque se está grabando. Sobre a participación nas fábricas antigas por parte da familia Ibáñez, hai uns anos acudiu aquí familia, descendentes de don Javier García Ibanduxo, un señor de Oviedo que foi o que apareceu no ano 1875 aquí e se quedou nas fábricas. Cuando Carlos Ibáñez, o neto do fundador, abandonou os Sargadelos, por ese motivo. Bueno, pues estes descendentes de don Javier García Ibanduxo, que foi herdeiro da marquesa de Cienfuegos, traían un acta notarial firmada en 1808, uns meses antes do asesinato de Ibáñez, no cual se daba fe da firma dun préstamo entre Ibáñez e a marquesa de Cienfuegos, e quen asinaba como testigo dese préstamo era Godoy. E 60 anos despois da firma dese préstamo, don Javier García Ibanduxo, herdeiro da segunda marquesa de Cienfuegos, aparece aquí, executa débeda e quedase co patrimonio, as fábricas, o patrimonio dos Ibáñez. Estas descendentes conservan a acta notarial desta execución de débeda. Pero unha parte, non? O sea, hubo varias personas máis, aparte dos banqueiros de Santiago, hubo varias personas que puseron dinheiro. E entón, estes probablemente foron ustedes, que non sabían. Bueno, xa era unha vez, pero non era. Sí. Entón, quizás tiñan alguna débeda residual e tal, pero ou é posible tamén que a catedral que lles endosaron na parte da débeda. En todo caso, él non tiña recursos, Antonio Romero Ibanez. Entón, él
pilla diñeiro por onde pode. Básicamente, os seus socios son os banqueiros compostelanos, pero hai máis, tamén hai algún de Carril e algún miro, hai unha xente nos anos 40, este Ramón Francisco Piñeiro e uns banqueiros de Madrid, Lorenzo Abad e tal, e hai bastante xente a quen lle debe diñeiro. Entón, estes, pues, igual tiveron sorte e quedaron eles ao final, pero esa parte non xa sei, pero non me contarás. Alguna pregunta máis por aí? Referente a... Cais micro. Si non, alguna máis? Si non, podemos cerrar o acto, non? Agradecemos outra vez.